Ola, que tal? Benvidos de novo a outro vídeo máis neste canal improvisado. Hoxe traivos algo que está facendo toda a comunidade lectora de internet en xeral, que é o Mid-Year Freakout Book Tag, no que, basicamente, falamos de cousas que nos máis gustaron, cousas que menos nos gustaron nesta primeira metade do ano, non? Sen máis dilación comezamos, porque senón, entre que me enrollo con unha persiana que son un montón de cousas, pues vamos a estar aquí 80 horas. Así que, en fin, a primeiro prompt é, pues, por suposto, o libro favorito do ano. E eu teño que comentar aquí dous, porque a pesar de que, bueno, hai un que me parece superior aos demais, este foi o meu ano da fantasía. Prácticamente todos os libros que lín este ano, excepto os que lín para o club de lectura ou así, son fantasías. Entón, vou falar do que me parece a min o superior e dentro do xénero de fantasía, pois o que máis me gustou, vale? O meu libro favorito do ano foi La espuma de los días. Bueno, xa falei deste libro no meu wrap-up de maio, me parece. Entón, se queredes saber un pouco máis de que vai o libro e tal, pois podedes botarlle un ollo a ese vídeo. Pero bueno, isto, así en moi resumidas contas, é unha historia, bueno, un libro de ficción literaria na cal Colin é o prota, empeza a sair con unha chica que se chama Chloe, e o libro trata de como eles se coñecen, como se casan e como vai a súa relación en declive por a causa da enfermedade, non? É un libro que está narrado dunha forma bellísima, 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 e que é unha desas obras que, canto máis a lés, máis sacas, non? Porque todo está hiladísimo, todo ten o seu porqué. Eu esta era a segunda vez que a lía e eu disfrutei moitísimo máis que a primeira, e sei que se o collo dentro de 4, 5, 6 anos vou disfrutar aínda máis. Entón, eses libros hai que guardalos como oro en paño. Ese foi o mellor libro que li no ano. E despois, dentro do xénero de fantasía, que é, probablemente, os libros que, o xénero que eu máis leo, o que mellor me movo, teño que mencionar Ritmo de la guerra, de Brandon Sanderson. Eu teño en 2 tomos, porque senón non se pode gestionar. Pero a min este encantoume. A pesar de que hai tramas que a min, é verdade que, como todos os libros, non te apetece tanto, non te interesan tanto. No meu caso, por exemplo, é a trama de Xalán, os ghost plots e todo isto. A min, a verdade é que me dá un pouco igual. Pero me parece, para ser un libro tan largo, bueno, como todos de Brandon Sanderson, para ser libros tan largos, son super sólidos. E sí que podo dicir que se me fixe un pouco máis lento que outros. Tamén é un libro que pasa en moitos, menos días, non? Que os anteriores. Entón, eu estaba lendo como pola metade disto, estaba pensando mima, pero que solamente pasou un día e levou como 350 páginas de só un día. Entón, claro, ten as súas cousas, pero bueno, a min esta é unha historia que me ten enganchadísima, tenme agarrada polo pescozo, e ainda non lín o último, ainda non lín Viento e Verdad, pero gustaríame lelo pronto. A mí o que me fastidiaron foi que ahora xa non sacan estas edicións en 2 tomos, ahora solamente se poden comprar en un, entón me fastidia, non sei dicir que non. Pero bueno, encantoume Ritmo de la guerra, a pesar de non ser tan potente como os primeiros, me parece un libro aínda super sólido. O segundo prompt non teño moito que contarvos, porque non comprei casi libros este ano, e moito menos libros novos. Entón, o segundo prompt é libros recén publicados, algún libro que se acaba de publicar, pero que comprarse que non leres. Non lín ningún libro, non comprei ningún libro que se acabara de publicar e que non lera, así que, de momento nada. Pero o seguinte prompt é un most anticipated read, sí. É un libro que vai a salir en breves e que estés emocionado por ler. Este vou facer un pouco unha trampa, porque a verdad xa está publicado, pero eu non o teño, porque eu preordenei. Comprei nunha preventa e aínda non me chegou. O libro que estou falando é da edición de Fairyloot de The Thorn Queen, que é a segunda parte de The Rose Bargain. The Rose Bargain foi un deses libros que me viñeron nunha suscripción de Fairyloot o ano pasado, ou hai 2 anos, xa non me acordo moi ben. Era tan bonito. E dixen, Dios mío, seguro que va a ser terrible por dentro, pero es que é tan bonito que me va a dar pena deshacerme del. E me gustou bastante, aínda sendo, unha literatura juvenil bastante basiquilla.
Que pasa? Que tiene, pues, algunhas cousillas que me pareceron bastante interesantes e que facía tamén moito que non lía. Entón, sempre, pues, agradece cousas que, bueno, que un, pues, sabe que existen, pero que fai moito que non lles bota un ollo. The Rose Bargain está ambientado como na época da regencia e hai unha reina no Reino Unido que é como unha elfa ou non sei ben como se chama, é como un fei. O que fai, pois, cada ano, pois, as rapazas que van a sair á sociedade, típico, pois, as debutantes, van como a un baile, tal, non sei que, bueno, o que todos sabemos xa, despois de haber visto los Bridgerton, non? Entón, pois resulta que ese ano no que vai a debutar esta chica e a que a súa familia pois, está un pouco mal posicionada porque houve un escándalo coa súa irmá maior. Resulta que o príncipe heredero está buscando parella. Entón, a reina, bueno, fai unha proba, as chicas que superan esa proba van como ao castillo, están ali medio secuestradas, a ver quen é a elegida para casarse co príncipe, non? Entón, esta unha especie de competición entre as chicas polo casamiento real. E así, pois, tal, o sea, a mí pola premisa e tal non é cosa que me interesara moito, pero ao final estaba enganchadilla, porque co asunto das probas, tal, os libros sobre probas, aquí non le va a gustar un libro sobre probas, non? Pois a todo o mundo nos gusta. Entón, ao final acabei, non? E dixen, la verdad es que me lería el siguiente libro, mas son dous. Este último que sale, o de Thorn Queen, xa é o último na saga Andón. Pois hai que saber como remata, non? E máis son tan bonitos que non me pesa nada ter que pagar por eles. Despois tamén temos a maior decepción do ano. Eu este teño bastante claro, e me apena moito dicilo, pero a miña maior decepción do ano é o Evangelio Liberado, de Blackie Books. E non me entendades mal. Encantoume ler o texto, pasei bastante ben, rin bastante, deu para un montón de conversacións, entón non tengo nada en contra del libro en sí mismo, o sea, do texto en sí mesmo. Do que teño en contra é que Blackie Books, yo non quero ser mala, vale? Pero ti se queres acercar os clásicos a persoas pues, que non teñen un background forte en literatura ou, bueno, o cultura general ou o que ti queiras, non? Ao mellor o que hai que facer é pagarlle a un estudioso diso e que nos poña un comentario crítico no fondo, non? Pois como fai moitas veces Cátedra coas introducións ou como fai as Norton Critical Editions en inglés e tal. Entón, tires o texto e vas acompañado dunha persona que te está dicindo pois, que é que, non? Yo con eso a tope, me encanta esa mierda, me encanta. Pero o que non podes facer é para intentar acercar o texto. Justo, acabo de seguir a página que quería. Acercar o texto a tal, poñer parte do texto e aquí esta foto do niño con un rifle. Pues, isto é porque é o que máis recordo, el niño con rifle. E literalmente se chama así, mira, niño con rifle. Isto non se pode hacer. O sea, a mí isto... E despois, 4 páxinas antes, falando, o texto fala de ovellas, e el becario buscou unha foto dunha oveja peluda e dixo: aquí hai que meter unha oveja. En serio, esa é tu maneira de acercar os clásicos a la gente. En serio tu maneira de acercar os clásicos a la gente, Blackie Books, @BlackieBooks, es añadir un anexo co que se chame Cruces e Crucificados. Y literalmente son cruces y crucificados, sin ningún tipo de texto aparte de el nombre de la obra. A ver, me estoy encendiendo y ya no sé ni por qué, ¿sabes? O sea, se di Gabel Crucifixus Colonia. O sea, que ao final é como necesitamos encher páginas porque hai que meter un cuadernillo máis na encuadernación. Que metemos? Metemos fotos con títulos. Isto é Blackie Books, vago. Look at this guy. Non sei, a verdad é que me cabreou, Fotos e un textito. Os textos son da Biblia, en plan. Este texto, o sea, esta foto, e este texto que pone: y hacia las 3 Jesús gritó con voz profunda diciendo: Elí, Elí, lema sabachthani.
Eso es, Dios mío, ¿por qué me has dejado abandonado? Algunos que estaban allí de pie lo escucharon y decían, este grita, Elías. A ver, yo no me considero un genio, tampoco me considero tonta, y no me llega. A mí non me chega. A mí non me llega, Entón, o texto en sí mismo, bien. Pero a edición, bueno, salva que é bonita, bastantería. Haría ao lado do Génesis, que o Génesis sí que estaba ben feito. Pero regular. A pesar diso, recomendo vos moito ler o Evangelio. A mí me enseñou muchas cosas, e falo disto, polo menos, unha vez á semana. O seguinte prompt é a maior sorpresa do ano. E para mí a maior sorpresa do ano teño clarísimo. É Los Asquerosos de Santiago Lorenzo. Este libro xa leva por todas partes, leva no mercado español anos xa. Pero bueno, eu sou unha persona que lle costa moito ler libros escritos por autores españoles, non? Non por nada, pero porque que non tiro pa eles, non? Regalaronmo un amigo meu, eu tiña ali sin ler, e vin que estaba no catálogo dos clubs de lectura, entón dixe, mira, pois que excusa perfecta para ler este libro dunha vez, que poñera no club de lectura, lémolo todos, falámolo entre todos. E foi un libro chulísimo, e que empecé, non? E xa, como no primeiro capítulo, dixen, esto es mi cosa, esto es mi cosa. Los Asquerosos, se recordo ben, porque este libro li no mes de xaneiro, se non me equivoco, vai sobre un home que, saindo da súa casa para comprar unha máquina de facer churros, se encontra cun policía de incógnito, e os policía vaille como encima, en plan, e ele hace, entón entran como aí un mini forcejeo, e pues lo apuñala. El hombre apuñala al policía, y se queda allí tirado en el suelo. Y entonces va junto a su tío y le dice, ay Dios mío, acabo de apuñalar a un policía, ¿qué hago? Entón, o tío manda como afuera de Madrid a vivir como un pueblo olvidado, a la Castilla despoblada, e lle di, ala, aí eu intento axudarche como poida. Pois son as aventuras de ese hombre allí en la España despoblada, intentando pues que non o pilla a policía. A verdad, que loca cosa, que ben escrito está este libro, pero sí que é verdad que non é para todo o mundo. É dicir, se a ti che gusta ese tipo de escritura, vai che gustar, pero se non vibras coa forma de narrar, non, porque, o sea, o que leva a narrativa palante é como está escrito, non? Pero bueno, se non o lestes, eu diría que lle dades unha oportunidade, porque está bastante chulo, bastante chulo. O seguinte prompt é un libro que che fixera chorar. Eu este ano non chorei moito cos libros, pero sí que se me escapou unha lagrimilla con The Lost Metal, que é o último libro na saga da Era 2 de Nacidos de la Bruma, de Brandon Sanderson. Evidentemente, isto foi a fin dunha era, entón sempre estás aí un poquinho máis sensiblón, non? De que vai esta segunda era? Pois va literalmente del poder de la amistad. Estos son 4 tipiños allí haciendo sus cosillas, Wayne, Wax, Marasi e Stace, cada un pues, con súas movidas e cada un con súas cousas, e salvando o mundo, pero lo máis importante é que se quiere mucho todo o mundo e todo o mundo é moi amigo, entón dá moito gustito de ler, non? E cando xa vas vendo como que vais acercando ao final e vas vendo que, claro, algo ten que pasar, non? Algo ten que pasar, e é triste. A pesar de que eu non estaba super encariñada cos personajes en tal, sí que me chegou, e a mí me gusta moito, porque a mí me chega moito cando a xente se quere moito, non? Cando a xente fala ben dos seus colegas e os quere ben e todo isto, pois me pone emocionada, me emociona. Pero non é un libro que fora, en plan, melodramático, en plan, pero a mí se me caiu a lagrimilla, porque se acaba. Todo o bueno se acaba, chicos. Todo o bueno se acaba. O seguinte prompt é todo o contrario, é un libro que che fixera feliz. E destes podo dicirvos que non teño nada. Non teño, o sea, eu non leo libros felices. Así por tal, non porque tampouco queira, senón porque non os atopo. Pero, lendo os libros de Brandon Sanderson en mi orden personal, que é que a mí me gusta seguir, este mes pasado tocoume ler Trenza del Mar Esmeralda.
Eu considero este libro un libro feliz, é dicir, tamén é un libro sobre o poder da amistad, tamén é un libro sobre xente boa triunfando, non? Este libro é unha historia clásica de aventura e forja del héroe de literatura infantil, non? Tres é unha chica normal e corriente, o sea, a cal está enamorada de un chico, o chico marcha da isla na que viven, e pásalle algo. Entón ela, pues, toma a xustiza pola man, e se fai pirata, e di, pues, teño que ir a navegar al mar de la medianoche, e teño que ir a rescatar ao meu señor. E va. Entón, por el camino encontrase pues, con todo tipo de personajes entrañables, ¿no? E todos eles pues, van formando pues, un grupillo, unha pandilla de la piruleta, avanzando no camiño hacia a meta de tres, que é chegar ao mar de medianoche e salvar o seu señor. Vale? É unha obra na que ti sabes que as cousas van ir ben. Entón, non sintes nunca esa presión de Dios, non. Este libro empeza ben e ten que acabar ben, porque é un libro moralejístico, é un libro destes como se fose un conto, é un libro que está contado dunha forma que xa che dá a entender que che quer ensinar algo, pareceume bastante fácil de ler, é unha cousa distinta, e sempre tamén son benvitas as cousas que son distintas, porque tampouco un pode vivir facendo a mesma cousa unha e outra vez, non? Pero sí, eu considero que este é un libro feliz, onde os haxe, ou probablemente dos libros máis felices que eu lín na miña vida. O seguinte prompt é o libro máis bonito que compraches este ano. E, de novo, pois teño que resortir, ou teño que recurrir, esa é a palabra que buscaba, as edicións de Fairyloot. Para min, o libro máis bonito que comprei este ano ten que ser a segunda parte de The Crimson Moth, que se chama The Rebel Witch. A ver se podo encontrar unha foto de centilla da edición de Fairyloot aquí. Pero, desde logo, este tamén teño pensado lelo prontiño, entón intentarei facer un vídeo para ensinarvos ben a edición, non? Co Crimson Moth pasoume un pouco o que me pasou co The Rose Bargain, non? A min gustaba moito a fantasía, non tiña ningún problema por ler fantasía juvenil, pero non é unha cousa que eu diga ai Dios, o mellor libro que li en mi vida, non? Pois gústame unha especie así de cousa de confort, pero non tal. En cambio, empecé a ler este libro, o da Crimson Moth, pois collinlle gustillo, os personajes pareceronme que estaban bastante ben feitos, e a pesar de que é unha historia que xa coñecemos todos, que é, pois, a bruja e o cazador de brujas se enamoran, o sea, a trama foi suficientemente sólida como para que chegue ao final, e cando chegues ao final digas, pois xa que me queda outro libro solo, pois desde logo que o vou ler, non? E teño bastantes ganas, a verdade, o que pasa é que estou priorizando outras cousas que teño na casa desde hai máis tempo, e estes, como sei que os vou querer ler sí ou sí, pois tampouco teño moita prisa por botar esa man, pero bueno, que desde logo que me parecen dos libros máis bonitos que teño. Ademais, fai juego co anterior, e velos así os dous é super bonito, e non podía pensar en ninguna outra cousa tendo este na estantería, vale? E finalmente, o último prompt é libros que tes que ler antes de que se acabe o ano. Vou traivos os 3 libros de fantasía para non variar, porque é mi cosa. Despois de ler Trenza del Mar Esmeralda, na miña orde lectora del Cosmere, ven Yumi e el pintor de pesadillas, ou Yumi and the Nightmare Painter, ou como quere que se traduza iso ao castellano. Este pásame un pouco co que me pasaba con Trenza del Mar Esmeralda. É unha trama que a min non me chama moito a atención, pero bueno, é unha cousa distinta e tamén me apetece. Eu, polo que sei deste libro, é unha especie, bueno, hai dous mundos opostos, ou que lucen bastante opostos, e a trama vai ir pois, sobre como reunir estes dous mundos radicales nun mundo que teña pois, un certo balance, non? Pero bueno, como xa sabedes, tampouco... A mí non me gusta moito saber de que van os libros antes de lelos, entón tampouco sei fijo. Lo contarei, bueno, cando lea o libro e poida saber un pouco máis de que vai. A cousa é que pues, xa non me queda casi ningún libro de Brandon Sanderson por ler, entón sempre teño ganas, ¿no? de continuar e de acabar, porque acabar o Cosmere, ou poñerme a día co Cosmere máis ben, para min vai ser un alivio, porque son tantísimos libros que, madre mía. Pero sí, o próximo é Yumi e el pintor de las pesadillas. Tamén teño na miña casiña, esperando por min, La espada de Kaigen, que me regalaron a principios deste ano, e que tamén teño moitas ganas.
Isto é unha fantasía épica que sigue a unha muller que é nai, que foi soldado, se non me equivoco, no pasado, e que, pois, chega, pois hai unha, creo que hai unha guerra, e ten que volver outra vez ao seu pasado de persona que va allí a poner la cara e a poner la espada, ¿no? Teño moita curiosidade porque é unha fantasía con unha premisa bastante distinta, ¿no? As que soen ter, como el héroe ou la heroína, é unha chica joven, tal, esta, pois, é unha persona que xa está casada, xa os seus anos mozos xa está, pertencen ao pasado e tal, e ten como que volver outra vez aí a verse no centro das cousas, non? Entón, teño moita curiosidade, o que pasa é que é moi gordo, e como todas as cousas, pois me dá un pouco de pereza a veces poñerme con libros gordos, pero eu creo que vai sair ben igualmente. Este, gustaría lelo antes de que acabe o ano, e, por último, teño tamén The Language of Dragons, que é un dos libros máis bonitos que teño, a verdad. Esta tamén é unha edición de Fairy Loot, que leva na miña casiña bastante tempo, e que son tan bonitas estas edicións. E claro, pues, tamén me gustaría ler, porque eu teño como medio de exposición, e me parece unha cousa que me podería gustar. Sucede un ambiente académico no cal a protagonista quere estudiar o idioma dos dragóns, porque, bueno, están soltos por aí e están aterrizando a sociedade, non? Entón, ela, pues, quere conseguir unha beca para ir ali a esta academia que lle ensinen os entresijos da linguaxe dos dragóns. Isto é todo o que sei sobre este libro, pero, como bonito que é, xa unha vai con máis ganas, non? Porque el marketing é o que tiene, e só somos chicas. Entón, xa tamén vos contarei, espero, nos próximos meses, a miña aventura con The Language of Dragons, e se podo seguir con el adornando a miña estantería de frente, ou se vou ter que poñelo de lado porque bueno, non le tengo moi buen recuerdo, non? A verdade é que a letra é de niño pequeño, ten unha letra gigantesca, entón, bueno, é algo que tamén anima moito a ler, en plan, se lee nunha patada, non? Pero, bueno, eses son os 3 libros que máis ganas teño de ler antes de final de ano. E pouco máis, pouco máis. O resto falaremoslo nos próximos vídeos, onde vos irei contando, pois, as miñas impresións, os meus pensamentos sobre os libros que vai lendo. Espero que esteades tendo un día estupendo e moitas gracias por acompañarme no día de hoxe.